o proxecto Cambó, da España grande regional, e a continuación Carmen Pena abordará o tema da construcción da paisaxe, digamos, da alma española a través da paisaxe, tanto do século XIX, pois, chegando cara ás avangardas, como paisaxe nacional. Finalmente, remataremos ca intervención de Antonio Feijóo sobre a influencia de Teixeira de Pascuais na España do momento. Estes serán os contidos. Como vemos, tentamos recoller diversas perspectivas plurais e, pola miña parte, máis nada que agradecer pois a organización do Consello, por suposto, os ponentes, participantes directos que nos acompañen. Agradezo especialmente a súa presencia para ilustrar estes puntos que son históricos, pero posúen unha grandísima actualidade, como veremos, e finalmente, pois, a todos e todas as que asistides a estas sesións. Sen máis nada, pois, penso que debemos comezar canto antes ca conferencia inaugural. Moitísimas gracias e benvidos e benvidas.